Gracias. Bueno, tranquilicémonos porque a esa señora consellera non llevou a falar de privatizacións. Ainda que a mí sí me gustan os helicópteros públicos e non os privados. O Hospital do Mesoeiro, señora consellera, ten unhas deficiencias estruturais gravísimas que arrastra desde fai moitísimos anos, alo menos, pois, unha década. Eu incluso me atrevería a decir que máis dunha década. Correntes de aires que entran polas fiestras e habitual, non sei se o sabe, ten que taparlas desde fai moitísimos anos con mantas, con toallas e mesmo cos tapetes dos xornais e das revistas en todas as plantas. Imagínese vostede o que para un paciente que está enfermo ou enferma que entre frío e entre corrente na habitación. Repito que isto leva así máis dunha década. As goteiras justamente teñen solera. E fai 10 anos chovía xa no hall do hospital. Xa había goteiras en varios quirófanos. En quirófanos, señora conselleira. E ten que pecharos porque as pingueiras caían sobre a mesa de operacións. Chovía nos vestiarios dos quirófanos, a roupa chea de agua cando salíamos do traballo. Chovía nas taquillas, chovía nas plantas, se recollía xa de fai moitos anos a auga en cubos e incluso en recipientes dentro do falso teito. Con tupper, señora conselleira, dentro do falso teito. A falta de mantemento do edificio é responsabilidade da consellería e o deterioro, obviamente, foi incrementándose cos anos. E vostede, señora conselleira, non cesada vostede, que leve postos de xestión e dirección do Servizo Galego de Saúde dende o ano 80, antes siquera de que eu nacera. Vostede, señora conselleira, ten a súa responsabilidade polo seu cargo. Pero que ademais, entre 2009 e 2012, vostede era máximo cargo dos Sergas, e dende entón, a toda hora vostede é conselleira de Sanidade. Vostede leva anos como máxima responsable da nosa sanidade, e esta sanidade está a caer. Por lo tanto, o seu goberno está derrubando esta sanidade pública. Ten responsabilidade vostede, evidentemente, e o seu equipo sobre a situación actual do Hospital do Meixoeiro, que chegou a ter máis de 37 camas pechadas, que agora mesmo son 21 por goteiras, humidade e, basicamente, pola súa incompetencia. Levan vostedes arrastrando ou retrasando a realización das obras precisas de maneira vergoñenta, sen razón, e o que único que fixeron foi pintar, como se iso fora a arranxar as deficiencias gravísimas dun edificio que se está caindo en anacos. No Meixoeiro hai pacientes ancianos, hai pacientes inmunodeprimidos, hai pacientes respiratorios que están tendo que ser atendidos en medio de correntes, humidades e fungos. Señora conselleira, cando van a asumir a súa responsabilidade e iniciar as obras de reparación do Hospital no Meixoeiro?